Vaya remontada, vaya emoción nesa penúltima proba e como protagonista aí a tedes a amiga Nuria de Cedeira que conseguiu chegar ao quinto chanzo e agora vai pelexar polo bote. E se vos tamén queredes vivir as emocións no plató do Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Hoxe temos un bote de 30.600 euros. Vaya cartiños, Nuria, vaya cartiños, Teñen fe na casa de que hoxe Nuria salga daqui cos billetes cheos ou... No. Non? Miña nai dixo, bueno, igual vas facer un pouco ridículo, pero... Bueno, como se chama a tua nai? Noelia. Noelia. De momento a rapaza está no quinto chance e pode levar 30.000 euros. Non sei que fixeches ti hoxe, pero bueno, a ver como acaba o tema. Xa sabes que terá 5 preguntas ás que enfrontarse, 100 euros por cada acerto que consiga e se crava as 5 leva o bote, leva os 30.600 euros. Importante as categorías de hoxe, Nuria, atenta, xogamos con estas. Temos cine, deportes, construccións, palabras e illas. 60 segundos por diante, 5 acertos e 30.600 euros para ti. Tan sinxelo como eso. Veña. Moita sorte. E tempo, cine, actor protagonista del Bosque del Lobo que chegou a sair noutras 261 películas. Luis Tosar. Non é correcto. Deportes, que nome lle puxeron Iago Aspas e Jennifer Rueda ao seu primeiro fillo? Paso. Construccións, en que ano se inaugurou o Coliseo de Roma? No 3 despois de Cristo. Paramos o tempo, máis ou menos no Ecuador. Bueno, no Ecuador non, quedan 37 segundos, ainda che queda moito por diante. Imos ter que volver á categoría de cine, como sabes, buscando ese actor que non o Luis Tosar, que é protagonista en El Bosque del Lobo e que apareceu en máis de 260 películas. Ten que ser un actor cunha longa traxectoria. Deportes, buscamos como se chama ese fillo de Iago Aspas e da súa parella Jennifer Rueda, como ese nome, e a data na que se inaugurou o Coliseo de Roma. Iremos agora con palabras e con ellas a ver que nos topamos, pero segundos temos abondo para que os poidas aproveitar do mellor xeito posible. Nuria, continuamos? Pois veña. Atención. Tempo, non é correcto. Palabras. Que palabra empregamos en galego para designar a perruca que cobre só a parte dianteira da cabeza? Quillo. Non é correcto. Illas. En que ría está a illa de Tambo que forma parte do concello de Poio? Ría de Arousa. Non é correcto. Cine. Paso. Deportes. Iago. Paramos o tempo. A falta de 16 segundos. Dixo Iago. Imos ver se se chama Iago, tamén como pai, ese primeiro fillo de Iago Aspas. Logo por diante, sabes, temos a data de inauguración do Coliseo na categoría Construcións. En palabras, non é flequillo, buscamos unha palabra que designa unha perruca que cobre esa parte dianteira da cabeza. E voltaremos a illa, sabemos que illa de Tambo non está na ría de Arousa, necesito outra ría, a ver se podemos cazar tamén aí cartiños. 16 segundos por diante, continuamos, Nuria. Pois tempo. Paso. Non é correcto. Construccións. Construccións. Palabras. Perruquín. Non é correcto. Illas. Muros. Non é correcto. Cine. George Clooney. Non é correcto. Deportes. Como se chama ese fillo? Paso. Non é construccións. 500. Non é correcto. E ata aquí este minuto final de Nuria. Non puido ser. Ainda queda algunha. Esteches bastante preto. Mira, por exemplo, o fillo de Iago Aspas chamase Tiago. Pois mira, era Tiago, quedámonos pretiño. José Luis López Vázquez era o actor que buscábamos, protagonista nese Bosque del Lobo. O Coliseo Romano inaugurouse no ano 80 da nosa era, no 80 despois de Cristo. Bisoñé, esa especie de perruca que vai así na parte dianteira, e na ría de Pontevedra é onde está a illa de Tambo. Non pasa nada que hoxe foi para entrar en calor, teremos moitos días na semana para seguir gañando cartos. Nuria fixo moi ben, merece un gran aplauso, claro que sí. Colle fordas para toda a semana, que pode ser longa e, por suposto, mañá xogaremos con máis cartiños. Cifra tamén redonda, 31.000 euros que habrá no bote. Non perdades, Vémonos ata a festa.